Ademais, esta maña o voceiro de Compromiso por Galicia de Punxín falou en rolda de prensa de Pucheirazo con respecto ás listas de contratación de dous postos municipais. Asegura que nesas listas nunha delas aparece como candidato o que foi concelleiro de Ciudadanos e que deu o apoio ao Partido Popular para gobernar en a outra lista aparece a súa muller como candidatos a estes postos. O voceiro da formación Compromiso por Galicia de Punxín, Eladio Fernández, compareceu hoxe en rolda de prensa para falar dun suposto puxeirazo, co que asegura que se deu o pacto de goberno do Partido Popular e Ciudadanos no Concello. Como vostedes saben, en Punxín existe un goberno bipartito formado por o Partido Popular e Ciudadanos. En principio foi Ciudadanos, hoxe non se sabe moi ben o que é. A cuestión é que eh, hai sete concelleiros, entonces tres do Partido Popular, outros tres formados por PSOE e eh, Compromiso por Galicia, que o meu partido eh, formaba unha oposición, e o representante de Ciudadanos, no momento determinado, cando foi a investidura, optou por o Partido Popular. Por tanto, goberna o Partido Popular co voto de Ciudadanos. Si é certo que moitas veces viñamos mostrando aquí a o, o, o noso, eh, digamos, eh, contrariedade por o, por o que veñen facendo durante os tres últimos anos. E hoxe quero manifestarvos que realmente sabemos os motivos por os que eh, o Partido Popular e Ciudadanos gobernan xuntos. O voceiro asegura que unha das dúas vacantes de contratos públicos ofertadas polo Concello contaban na súa lista de contratación cunha das solicitudes que era a da muller do que foi concelleiro de Ciudadanos, agora non adscrito. Punxín, eh, o Concello determinou por unha resolución de alcaldía convocar dúas plazas eh, para fixas, de personal fixo, eh, unha concretamente eh, en relación coa limpieza e outra plaza en relación con chofer de desbrozadoras relacionado con medio ambiente e coidado das vías, das vías públicas. No? Ben, cale a nosa sorpresa cando eh, fai un par de días vemos a, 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 lista de admitidos e unha vez que nos poñemos a repasar vemos que por unha parte na lista de, de, de oito persoas admitidas para a limpieza aparece eh, unha señora que se chama Natalia Castro Martínez e sabemos que é a señora do concejal De, de Ciudadanos que lle deu o apoio ao Partido Popular na lista. Bueno, é verdad que non nos parece moi ético que aparezca a señora do que, do que realmente está sendo alcalde en Punxín, porque realmente é o que dá o voto á estabilidade do goberno. Asegura tamén o voceiro que iso non é todo. Por segundo, para o segundo posto vacante, neste caso o de Chofer, un dos candidatos era este propio concelleiro, segundo a moza listaxe de contratación. Eladio Fernández asegura que isto vai en detrimento dos veciños que se presentaron a estas vacantes sabendo que estes postos xa estaban concedidos. Non é solo, porque cando nos pasamos a poñer a lista dos que eh, compoñen a, a plaza de, de traballador de conductor vemos a Eulogio González Barreiros, nada máis e nada menos co, co, co alcalde Impectore do Concello de Punxín que se presenta para chofer. Esto bueno, é, é increíble, o sea, realmente é que, é que tuven que mirarlo varias veces para ver que son capaces de facer esto, de os que viñan a transformar o Concello de Punxín o que se queren quedar é que os puestos de traballo.